Señoras, señores, son as 6:25 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, debedes ser a única persoa de Vimianzo que non o fai, porque todo o mundo en Vimianzo sigue o Voltas co Prato nas redes sociais. Por qué? Porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, receitas que veñen aquí cociñar, bueno, pois xente que non é de Vimianzo. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Xente que non é de Vimianzo, pero que é de Ribeira, é de Silleda. Bueno, meu pai é de Muxía, Teu pai é de Muxía? Sí. Ah, non sabía. Sí. Repito moito de Vimianzo porque hoxe temos un público maravilloso que é de Vimianzo. Un aplauso por ese público. Moi ben. Moi ben. Terra de moita grande xente como os irmáns Mancebo, que ademais traballan na televisión de Galicia, son moi amigos meus. A ver, como estades? Moi ben. Ben? Sí. Ti tamén? tamén. Ti eres mitad de Muxía e mitad de... De Ribeira. Ah, vale, pero tu nai é de Ribeira. Sí. Ah, vale, moi ben. Pois temos xente de Muxía, de Ribeira e ti... De Riós e de Silleda. De Riós e de Silleda. Moi ben. Pois eu de Arzúa e de Lugo. Arzúa. Correcto, Non é fillo de primos. No, por sorte non. Pois toda a Galicia representada aquí no Voltas co Prato. Imos ver que cociñamos hoxe, espero dicilo ben, a ver que nos trae Ester de Treos e Treos. Sí, vale, Ester de Treos en Vimianzo. Eu son Ester, veño de Vimianzo con esta xente toda. Encanta-me o arroz. Quería aprender a facer o risotto. Si que cociño arroz e me gusta, pero desa maneira non o sei cociñar ben, a ver se me enseñan. Fajo con polo da casa, fajo arroz blanco, fajo guisantes, paella, bueno, como vai pedindo a familia. A ver se este cociñeiro me dá unha receta guai, que sepa facer ben o arroz para que a xente quede contenta cando lle cociña. Un saludo pos de Treos, que son todos veciños, e sobre todo para a miña familia, que imagino como me estará vendo. Un aplauso para Esther. Non me tanto. Sí, para. Vamos a ver, dicía Esther de Treos que quere risotto. Vai dando. Sabe entrou a ansiedade, eu empezo xa, vale? Sí. Ti sabes que hai que explicar a receita neste Sí, programa. pero vou tirando mentras. Vale, vamos a preguntar a Lucía xa que se puxo a cociñar. Que vas facer ti, un Un risotto? risotto bianco. Vale, e que leva? Pois mira, aquí hai un pouquiño de allo porro, un allo picado e unha ceboliña. Imos Vale. ir sofreciendo, que senón non me dá tempo. Ah, porque tes medo que non che chegue a media hora de programa. Claro, é que o arroz quere o tempo que quere. Ah, vale, isto quere decir que Lucía vai sen trampa nin cartón hoxe. Sin trampa nin cartón. Vale. Non entendí eu. Vale. Bueno, pois Lucía vai facer un arroz bianco que leva, polo que vexo aí, espárragos, leva tamén tomatiños cereixa, leva moitos queixos, non? Non inventes. É un arroz... É un risotto clásico. É a base de todos os risotos. Non, eso vai ser o acompañamento que llevamos a facer despois. É verdad que llevamos a españar dous ingredientes un pouco diferentes, pero que en Italia se usan moito. Pero é un arroz bianco que a partir deste podes facer un risotto do que queiras. Perfecto. Cando ten presa non hai que andar soporte. Imos con Xulio Mato. A ver, Xulio, que vas Eu, facer como ti? teño trampa e cartón, Ajá. pois estou máis tranquilo. Ah, xa te vexo xa, que non te Eu vou vexo facer agobiado. ela fai o risotto bianco, eu vou facer o risotto negro. Ah, vale. Ah, bianconero. Bianco. Como a Juventus, o equipo de fútbol, é verdad? Eu Bianconero. fago negro. Vale, perfecto. Vale. Vou facer con un trociño de sepia, con 400 gramos de sepia que teño aquí, vou facer un arroz, tinta. e unha mosca que anda por aí, tinta de calamar, un poquinho de verdura, un arroz bomba, un poquinho de viño, bueno, moi rico. Moi ben, pois non sei se teño que empezar contigo con ela, porque Empezar con ela, que ela xa Sí, empezou. porque está Sin ti. nerviosa, non? Empezou sin ti. Pois, señoras e señores, facemos risotto branco, risotto nero, no Voltas co Prato, marchamos con Lucía, a flecha, a máis rápida de todas. Do oeste. A ver, que pasa? Por que tes tanta presa? Que medo tes? Home, que non lle dé tempo a arroz facerse, se queda arroz duro, blandiño tampouco, pasado non, pero... Vale. Despois se lle Moi dá un poquinho para reposo, é perfecto para o arroz. Moi Mira, ben. temos o caldo a ferver. Fixadevos o agobiada que estaba, que eu non sabía que iba a facer isto, pero xa antes de empezar o programa, veu á cociña e prendeu xa o lumo ao caldo, para que fora fervendo. Xa Pero antes de empezar. aviseite, por se te asustabas. Sí, correcto. Mira, tanto fume que nin nos ven na casa. Mira, ves, pero mira que conseguimos, que xa temos a ceboliña pochada. Hola, que rápido, pochaches, Porque isto vai como un tiro,
Métela a tope, non? Entón, sí, Claro. ahora está a tope. Ahora imos de baixar un pouquiño. Que non se che queime, por favor. Ai, Jesús, Buah, estaría genial que ahora con tanta presa que Pasar estás de- que se che queimara, verdad? imagina. Sería genial. Faríache vale? gracia. No, a ver, A mí non. eu como presentador de televisión diríache que se queime é moito mellor para min. Claro. Para ti non. Pa min non. Pero para a xente que está na casa, máis divertido seguro. Imos incorporar o arroz. Vale. É un arroz carnaroli, que é o mellor para facer risotto, na miña Como lle opinión. chamades? Carnaroli. Entendo En Italia que- suelen usar carnaroli ou arbóreo. Os dous son moi adecuados porque, que pasa? Teñen un montón de almidón. Ah, vale. Para que vaya soltando. Claro, e despois, ahora que está así, o único truco que ten este arroz, imos a botar un poquinho de sal. ¿no? Ajá. E mira que imos facer. O primeiro ingrediente é un pouco diferente. En vez de viño blanco, imos empregar cava. Botamos un Cava? poquinho de cava. Aí vai, sen medo. É iso que dixo que era un arroz branco de toda a vida, un risotto branco, vamos. Lo de sempre. Bueno, ao final, o cava é un branco espumoso. Vale, sí, non, vale. Eu fui de E agora, o único truco que ten o risotto darlle voltas. é darlle voltas. Sí, sí. Ahora vamos a agardar dándolle voltas mentras se evapora o alcohol a que o arroz absorba este líquido. E cando absorba este líquido, iremoslle engadindo O o caldo caldo. a medida que vaya pedindo. Vale, ti és de darlle voltas ao arroz sin ser risotto, Tocalo ou non tocalo, porque aquí hai moita xente que se pon un pouco nerviosa cando tocar o arroz. A ver, para facer paella non podes tocar. Vale. Arroz Vale. blanco tampouco, se non queres que se che pegue. Se o queres soltiño non debes tocar. Vale. Pero se queres así, un arroz meloso ou Hai que ir tipo tocando. misto, claro, hai que tocar. Non sei a que veo esta canción, pero gustoume. Está moi ben, menelo, moi ben, gustoume. Pois imos deixar aquí a nosa Lucía Vázquez e imos marchar con Xulio Mato porque o vai máis tranquilo. Mira, Claro. É un home relaxado. Mira, ves? Ti non, ves? Eso saltou un pouco, verdad? Eu estou tranquilo, non te poñas nervioso. Ti. Eso saltou un pouco. Saltou un pouco, Ou pero bueno. Foi cousa miña. Foi a alegría, botei un fuego artificial. Mira, marquei un pouquiño a sepia xa troceada Ai, en que ben ule cadiño. esa sepi, Ah, que sí. Oh, ule moi ben, Estás ben? No, ule moi ben, Estás teño medo dicindo que me salte outra vez. Estás dicindo que está ben algo que fago eu? Sí, sí. No, Mira, porque ule moi entón ben. marcámola, pa qué? Como facemos sempre, para aproveitar isto que nos queda no fondo, Ajá. ves? Vámoslo a aproveitar por refrito. Vale, para desglasar aí e máis aproveitar por Mira, refrito botamos moi aí ben. un dente de allo, Ajá. E que máis? media ceboliña picada Todo para dentro. Moi ben. e medio pimento. Como está, Xulio Mato? Vale, porque o teu vai levar sepia, vai ser negro, evidentemente. Vai ser negro, pero que máis todo llevar negro botar? que deamos. Que máis llevar botar? Despois vamos a botar pois, o que leva todo o risotto, un pouco de manteiga, un pouquiño de queixo relado e unha cullerada de pimento doce moído. Por qué? Pois porque me gusta moito o brillo que lle dá ao negro o pimento doce moído. O sea que é simplemente unha cuestión de gusto persoal, non? Claro, porque me gusta Porque che deu o- ganar. claro. Vale. Esta receita fixaxe algunha vez ou é destas cousas que faz? Sí. sí. Sí? Sí, Vale. Cantas tortas de queijo fixaches hoxe? Oxe, 60 moitas, por aí. Este home ven de facer case 70 tortas de queijo, Está aquí en directo na televisión pola tarde aturándome a min, Eu non fixe Facendo ninguna, risotto. que é un alfago. Fainos o forno. Xa. 70 tortas, Mi má. E máis cousas, É máis cousas, É máis máis cousas. cousas. Pero Mira, entrar 70... Ves, tan pronto nos empeza a poñer un pouquiño, A dourarse, non? Un pouquiño. sí, un pouquiño transparente a cebola. Ajá. Vamos a volver a botar aí. Ai, é A que ule... sepia. Está moi guai porque xa ule a propia cebola, ule a sepia, sabes? Tamén, Home, claro, porque colleu, desgrasamos todo eso aí. Moi ben, pois... Esther, de Treos en Vimianzo, quería aprender, así que imos chamala para que aprenda un poquinho máis con nós. Recibimos cun fortísimo aplauso a Esther de Vimianzo. Un aplauso para ela. Hola, Esther, arrímate aquí, por favor. Arrímate adiante. Ai, sí. A ver, que? Que? Ten boa Que? pinta. No, boa pinta non, tacha así xa. Claro. Que? Estamos sin comer. Huele ben. Estamos sin comer, di. Claro, é riso público, porque claro, está sin comer o público. Está todo o mundo igual. Bueno,
De verdad, mira que afortunada és ti, Aí vai, que saltes. Eu xa lle Gracias, dixe, Lucía. Claro, ti xa cando chegaste, Xa me metí antes de antes. Vou a voltas co prato. Sí, señor. Vou mirar a ver se me dan a probar. Xente lista, adivinhando. Salíume ben, salíume ben. Pois Xulio Mato vai facer, vamos facer dous risotos, e Xulio Mato vai facer o risoto negro. facer un risotto negro. Non somos racistas. No, aquí no, po arroz non ovo, no. Mira, Xulio Mato. teño allo, ceboliña, pimento verde, e agora teño aquí a sepia, que doreina primeiro, e agora xa deslasou todo. Entón, agora aí, botelle un chupitiño de viño branco e agora vamos a botar aquí a tinta de calamar. Moi ben. A ver, todo depende do que nos guste. A mí gustame que quede moi negro, entón vamos a botar 4 sobres, vale? Moi ben. Isto é tinta desa que hai sempre no supermercado, cañotas, que ti como vas pouco. Sí, sí, xa sei, xa sei. Xa Sabes coño. que fai ele a veces coa tinta, que é unha cousa que a min que me sorprendeu a primeira vez que o fixo Sí, aquí, meto en aquí. directo. Meto aquí. Botou a tinta co plástico e todo. Ajá. A bolsa, cortou, botou a bolsa, porque despois ao facerse vai saindo a tinta toda. E despois quitas a bolsa e xa Entón, está. a bolsa limpa de A todo. bolsa non se come, non? No, a bolsa é mellor. non se come, a bolsa non se Esther, é mellor que non, é mellor que a bolsa non... Bueno, mira, entón agora xa temos, mira que cor vai collendo, ahora sí que temos que ter máis cuidado, porque unha vez que botamos a tinta agárrase moi fácil. Ah. Vale, entón, como o risotto xa, como dixo a canción, hai que andalo meneando, vale? Sí. Temos, a partir de agora xa temos que estar moi pendientes de que non se nos agarre. Non Vale. arroz que deixas no lume, baste por aí despois deixas reposar. Pero Este hai que tamén estar tens que encima. menear moito, non? Hai que estar encima, Hai sí. que dar moita caña. Ahora botamos un poquinho de viño, esperamos a que evapore para que se nos cociñe xa un poquinho a sepia, que a sepia se tirar un poquinho duro, pero cortámola en dadiños pequenos para que co tempo de cocción do arroz se nos coza a sepia. Mira, ¿vale? hai unha cousa que me chamou a atención. Lucía botou o arroz xa, unha vez que rematou o sofrito, ti non. Por No, qué? porque estou facendo o guiso primeiro. A valo guisar Claro, despois... vou facer o guisiño este, ahora tan pronto se me evapore o alcohol, ahora cando non cheire, que xa casi non cheira alcohol, ahora botamos aquí o arroz. Claro, que sabes que pasa? O de Lucía non leva nada. Claro, Algo leva. Bueno, algo. A ver, Esther, botoulle unha cebola e pouco máis. Vale. mira. Sí, así, mira, agora botou o arroz, ves? Ahora botamos o arroz. Si, unha vez que deixa de cheirar alcohol, Ajá. xa o podemos botar. Vale? Entón agora vamos a cambiar de Va ferramenta. lindo, non? Pouco a pouco. Vamos a cambiar de unha vez que ferramenta. Que se Deixamos torre. que se enchoupe ben e vamos mollando pouquiño a pouco co caldo. Moi ben, pois deixamos a Xulio botando o almidón fora co seu caldo. E imos con Lucía, arrímate aí, por favor, Esther, a ver se ela ao final lle botou algo máis o arroz ou non, porque... Bueno. Vale, por Dios. A ver, Lucía. É vegetariana. Sí, a ela gusta moito vegetal, pero bueno, ainda así... Mira, pa aí, o arroz, non leva, que leva? Cebola? Cebola, allo porro, pero mira vale. que cremosiño. E este arroz, Esther, é o mellor, porque despois ti con esta base botas o que queiras e sempre queda ben, é a base de todos os risotos. sí, É práctico. Gustache con champiñón? Champiñón con champiñón, está boísimo. Sí, sí, a mí gusta moito, sí, sí. Moi ben. E o caldo que tes aí de que? O caldo é de polo e verduras. Ah, vale, vale, vale. É unha cousa bastante sorprendente que dicía eu antes, botoulle cabo. Ai, xa Sí. vi, xa En vi. vez de... Pero- Ti faz o risotto, que lle botas? Non, cava non. Non, cabo non. Podes lle botar cava, viño branco, tamén as veces lle botan vermú seco. Que dis, muller? Martini Buah, seco. está Sí. rico, Sí. con viño especial. Sí. Ostras, se queda ben, no risotto? Buah. É Queda ben prender de todo, viñanzo. Moi ben, a mí encanta o vermú, moi ben, moi Hombre. ben. Vale, pois pareceme dúas receitas moi interesantes. Non sei se Esther lle gustan antes de sentarte, Esther, de mandarte coa tua xente de Vimianzo, tesme que dicir cal das dúas levarías ti pa a tua parroquia. A ver, non o podo dicir porque cada un ten o seu gusto. Xa, pero o justo que importa aquí é o teu. O meu, pero teño que probar. Vale. E con ollo non sei. Por nada, pois entón... Entón, Esther, Non? E se é ollo, es que hai xente que come polos ollos, bueno. Hai xente que come polos ollos. Vamos lle pedir a Esther entón que vai á zona de sufridores, que se sente, despois chamamos, vale? Vámonos. Un aplauso para Esther. De Vimianzo, que está con nós a voltas co prato da televisión de Galicia de Treos. Bueno, quen dixo que o arroz non se remexe? Este que facemos hoxe sí, porque non hai prato máis meneado que un risotto, sexa branco, negro ou vermello. O arroz chegou a Europa hai relativamente pouco, hai uns 500 anos, pero enseguida conquistou os nosos corazóns. En Italia souberon aproveitalo e foi unha importante fonte de ingresos, porque exportaban a toda Europa. O risotto como tal estendeuse polo país dende Milán a principios do século XX, e o resto xa é historia. De feito, aquí o temos. Hoxe cociñamos os máis clásicos risotos, bianco e nero, e non creo que o resultado lles teña nada que envexar aos que comen en Roma. Collede lápiz e papel, estade ben atentos á técnica, probade na casa e contadio. Como sempre, onde vai ser? En @voltascoprato, o Instagram máis famoso da televisión de Galicia, de parte do estranxeiro, é o Instagram que vai superar o lugar. Adiós. Mira. Ves?
Hasta nos poñen Michael Jackson cando digo que llevamos ganar a Galloso. Además es verdad. Ostras, algún pues día. sabes que unha vez actuei en Luar. Que va, para. Atención a este momento. E fíxome de Pero Telmera no. a irmá de Michael Jackson. La Toya. Atención. Xulio Mato acaba de dicir en directo a 7:15, ou así serán da tarde, que actuou no Luar unha vez, Xusto antes, e xusto antes, La Toya Jackson. La Toya Jackson. Pero que estamos perdendo... está aí ela para contalo. No, estamos perdendo cartos. Sí, seguro que se acorda de ti. Está aí ela para contalo. Estamos perdendo cartos contigo, Verdad? Pero estaba ele de verdad. De verdad. Sí. Parecía que comera un cristal. No, pero non é broma, No, de verdad, daban a... Pero, escoita, estás vacilando. Que no, digo en serio. Sí. Bueno, eso teño que preguntarle ao Galloso. No, bueno, Galloso non creo que se acorde. Pero acordarase de si foi La Toya Jackson ou La non. Toya Jackson foi un H de veces. Están La Toya Jackson e María del Monte andan aí. Máis ou menos. Bueno, mira. Bueno, veña, como vas? Pues seguimos aquí remexendo. Mira, o arroz xa está empezando a cocer, que xa vai medrando o grau, ves? Hola. E ahora, pues é todo remexer. Ahora cambiei a culler de pau pola Gran restaurante, pola por lengua. certo, Sí, é verdad. Collar de pau. Sí. Moi ben. E olleros moi bo fulano. Moi bo además. rapaz, sí. Podía vir un día tamén. Pues Tanta podía. historia, sí. Que eu sei que nos ven moitas veces, Por Javi. eso mismo, é verdad. Pois vamos a mandar un saúdo a Javi Olleros e a proposta de que Javi tes que vir un día aquí. Ou nos invitas un día a comer. Tamén, pero pode vir un día de convidado, sabes? Pues a probar a vosa comida. Sí. Ese día sí que nos imos poñer nerviosos. Sí, ese día sí que se pode nervioso. Bueno, pues mira, seguimos remexendo e ves como vai espesando. Correcto. E no momento que teñamos, vamos a baixar un pouco o caldo, que xa ferve, Sí, porque senón está non damos saltando falado. Sí. Vale. Moi ben. E a mí sempre me gusta facer os arroces co lume a tope, ainda que salpique un pouco, porque o jefe de cociña que tiven, que me aprendeu a facer arroces, decía que o arroz ten que bailar dentro da auga para que non se agarre. E baila, claro, fervendo. Claro. Moi ben. Sí. Pois imos coa pregunta de concurso. Atención a xente que está na casa. Que lle engade Xulio Mato ao seu risoto? Sepia. É moi sinxelo, non me digades que... Vamos. Dos palabras. Sepia. Pois veña, que lle engades? Sepia. Sí? Sepia. Moi ben, sepia. Hai que decir as dúas, 664 48 34 9. Chamade a voltas co prato, son 50 euriños en xogo. Estamos a finais de mes. Veñen moi ben, así que, por favor, chamade ao noso programa. Eu vou deixar a Xulio Mato aquí. Remexendo. Lucía estaba moi nerviosa, non sei se lle vai ser... No, está coñendo moi Non sei bocor, se lle vai ser... moi Sí, bocor. está llegando bastante ben, a ver. Mama. Mira, cando vai chupando caldo, vamos Este... engadindo outro pouquiño. A ver, teño que dicir que ule extremadamente ben. Ule moi ben. Eu xa non o noto coa presión. Ca presión que tes, verdad? Ule nada, hoxe. Notas a presión así? Noto Da xente presión. así? Detrás túa? Sí. Presionándote? Ainda menos mal que non eres Javier Olleros, senón xa... Si non estaría xa nerviosísima. Bueno. Que auténtica maravilla. Está che quedando meloso, Está che soltando Mira, imos a ver, se... se chupa este arroz, vou ver como vai de punto. Vale, veña. Porque cando casi vai a estar... Vamos ver a cara, porque como está nerviosa... a manteiga e o queixo. Vamos ver a cara, a ver que nerviosa estás. Queres probar? No, eu fío-me de ti. Non te fíes, que despois dis. Pero queres que eu probe? Sí. Mira que eu podo ser peor que Ainda lle Javi falta un Olleros, pouquiño, falta un Mais pouquiño de exixente. arroz, pero non moito xa. A ver. A min tampouco me gusta o arroz que quede moi blandiño. Gústame que teña un pouco de corpo, faltalle un pouco. Uns minutos. Faltalle un pouco. Un pouco. Sí. Pero bueno, vai estar ben, de sabor está rico. De sabor está rico, Sí, verdad? Ti crees que che dará tempo? Sí. Canto dixeche? Canto dixeche de que? 3 minutos. No, que ten nada. Xa se lle acabou o tempo. Ten que apurar máis. Home, eu non podo poner máis do que vai o lume. Entón, varlle botar manteiga, non? Para que Sí. siga máis melosa e tamén queixo galego curado, Claro, relado. esos son os básicos que leva sempre o risotto. Pero tes tamén aí queixo de cabra. Vamos a engadir hoxe un poquinho de queixo de cabra. Eso xa é o básico, bianco, non leva queixo de cabra, pero nós, No. para darlle un punto, hoxe Claro, imos entón a poñer ti, un poquinho de queixo como de era cabra. demasiado clásico, botache de cabra e queixo de cabra. Exacto. Bueno, o cava pode ser, O cava ao final é un viño normal. Sí, vale, sí. É un ribeiro, un cabra.
Ai, Va, pero ahora Pero é verdad, ahora é os verdad. espumosos ahora aquí no país, oísimos. É certo, é certo. Veñemos con Xulio Mato que temos que repartir cartiños. A ver que nos conta. DJ José Forcarei, vos. José Forcarei, ¿qué tal, veciño? Somos casi veciños, somos de cerca. Bueno, sí. Hola. ¿A que sí? Máis ou menos, máis ou Sí. menos. Canta distancia hai de Forcarei a Silleda? ¿Qué hay? 20 y pico, no 15 sé. kilómetros. 15 kilómetros. Ah, bueno, tú estás con Marzúa e Melide, máis ou menos. Ah, por eso de veciños, vos. Sí, correcto, Claro. correcto. Pero pensei que había máis distancia, verdad? Pensei que había máis de 15 kilómetros. Bueno, como estás, José? Contanos. Ben, estou volvendo. Ah, bueno, eso está ben, eso está ben. Para intentar ganar os cartos, polo menos estar vendo o programa, non? Sí, claro. Eu sei. Bueno, non sei se eres fan do arroz, se che gusta o risotto ou non. Bueno, son máis do calamar. Está calado, Xulio. Está calado. Este primo, ¿eh? Bueno, veña, vamos a facer a pregunta, veña. Que ingrediente lle engade Xulio Mato ao seu risotto? Sepia. Moi ben, aí está. 50 euros, un aplauso para José que leva para Forcarei eses 50 eurinhos do voltas co prato. Oiches, moi atento porque inda que non sexa calamar, que sexa sepia, probablemente estea bo no risotto, así que anota a receita, vale? Sí. Vou anotar, vou. Veña, un bico, José, gracias por chamar. Hasta loguiño. Chao. Venga, chao. Hasta loguiño, chao. Fixadevos, porque eu creo que están os dous. Mira, eu xa apaguei. Tío, que puxete a cociña feita un desastre. Estoy limpando constantemente. Saltoulle negro por todos os No, lados. solo aquí alrededor. Aquí no está sucio. É moito, Aquí no está sucio, que como é negro... Como é negro non se ve, claro. Pero mira. Bueno, vamos a intentar ver como removedes os dous aves, que queda bastante bonito. Mira, eu xa apaguei, Como estades os dous así removendo, gustaríame velo así un pouco na casa. Sí. Dai, Eu xa apaguei. E agora vou botar o queixo aquí. Dai. E agora menea, Lucía, que estamos na tele. Aí, Lucía, aí, moi ben. Botaste de queixo xa ou non? Non, vou a ele. Vamos a eso. Hola. Vamos a eso. Vamos. Aí vai o queixo, de cabra. Inda primeiro. que a codia do queixo de cabra Quitas a codia. se come, para isto voulle a quitar, porque non derrete como queremos. Eu sempre como, verdad, a codia do queixo de cabra. Entón, imos comezar botándolle manteiga. Hola. Mima, vai estar iso? Buísimo, Madre mía. Que pasada. Eu teño que dicir que hoxe creo que me vai gustar máis, segundo o meu gusto personal, Xulio? O de Lucía Vázquez. Que raro. Pero non é broma, creo que me vai Que gustar raro. máis o de Lucía, Non sei, teño esa... Como a ese feeling. directora. Sí, igual que a directora. Como a sí. directora, é certo. Como a directora. Hola, que chulo, mira que manteigoso. Moi ben, Moi ben. E agora, cando vai derretendo... Botaslle tamén o queixo curado, reladiño, Exacto. que para min é a clave do risotto. Para min tamén. O queixo, como teñas un bo queixo, este ben ligadiño, verdad, derretido, así o queixo, buah, iso é increíble. Hala. Entón, o tema dos tomates cereixa, dos cherries e máis dos espárragos, que é porque te picaches, porque Xulio ten máis cosas que a ti ou Bueno, pa porque acompañar? ao final é un arroz blanco, un riso blanco, non? Entón Claro. vamos a dar un poquinho de color para... Claro, é decorativo. Claro, porque despois dis, mira que bonito! E se está todo blanquiño. Claro. O sea, non é porque este boa, é No, tamén que está boa, verdad? Podía ser para decorar, podía Os ser para trigueiros decorar. son tan riquísimos, os ceres tamén. Sí. Hola, que ben cho queda. Biches? Queres probar agora? Sí. Espera, teño aquí a culler. Espera. Moi ben. Eu xa sempre traio varias, pero... Coimeite. Ai, agora sí. E además o arroz agora vai estar máis feito. Queima. Hala. Oh, está moi boa agora. Oh, Home, sube o nivel agora, Probar a lo meu, Agora teño que probar o de Xulio. Tens que Bueno. probar o de Xulio. Vale. Anda que hoxe vas Veño, mantido. vou probar o de Xulio Mato. A ver. Espera, bueno probar el primeiro. Prova. Base. Prova. Buah. Dasme. Veño. Buah, Que? buah. Pero non mal que dixas ti. Está buenísimo. Acabas de ver as estrelas, ou? Está moi rico, xa verás. É Verás que... como sorprende. É que non- Despois, sonrís. É que non me fío moito de ti, pero bueno. Sí, xa Vamos verás alá. como está moi bo. Atención, Galicia. Está negro, Ten unha negrura.
Sí que está bo. Teño que recoñecer que sí que está bo. Bueno, imos falar co público da Voltas co Prato, imos coa xente de Vimianzo. Veña, un aplausinho, ahora, vamos para aí. Fáime un huequiño, Esther, que me sento ao teu lado. Ai, os cadrís, Xa, xa, E mira que eu son noviño, pero... xa. Comparado a mí, seguro. Pero bueno, pero cando che padeces de aí, mal asunto, Mala. Mal asunto. Na miña familia, os homens padecemos todos. Vaya nós. por Dios. Todos. Estou vello, As mulleres non. As mulleres non tanto, Son máis fuertes. Non tanto. Sí, son máis traballadores, eso Máis sin duda, traballadoras. Comparado con meus tíos. Bueno, onde vai parar? Onde vai? Un bico para meus tíos, Un bico Sí, para eles que non todos. lle pareza mal. Que non lles pareza mal. Non creo que lles pareza mal. Non creo. Bueno, que tal? Como estás? A ver, que che parecen as receitas? Moi ben. Xa aprendemos algo, verdad? Sí? A Hombre. xente de Vimianzo veu aquí a aprender. Hombre, claro. Fíxate nas dúas receitas, que son super distintas as dúas, é verdad? Pero Unha é negra e outra blanca. Correcto, además notase xa, non só na cor, notase que os ingredientes xa son todos distintos. Entón, quería che preguntar eu polos teus gustos particulares, porque aquí influi moito o gusto de cada can. Home, claro. Claro, entón, ti que és máis de sepia ou eres máis de, bueno, pois de verduriñas e demais? Tiña que ser máis de verduras, pero vaime de todo. Tiñenche que gustar máis as verduras, non do que che gusta. Gústame. Sí, tamén. sí, sí. Pero bueno, xa Pero se ve. si viñeran máis, millor. Sí, non? sí, viñera máis millor. Claro. Sí, sí. Sí, sí. Bueno, veremos que é o que pasa, porque Lucía parece que ten complicado, pero é experta tamén en dar a badalada no último momento. No, Así ten que boa pinta tamén. veremos. Queres vir comigo, pai? Claro que quero. Pues veña, vamos a dar un aplauso Vámonos. a Esther, que Vimianzo, que está con nós, na Volta co Prato. Vamos ver o de Lucía, vente pa aquí. Vente por aquí, Esther. Vamos ver o de Lucía, porque mira que cremoso lle quedou. Aí non se vía tan ben, pero mira que cremoso está. Oye. Ah, carai, Me faltaba o toque, claro. Sí. Botou o toque, pois botou a manteiga, o queixo, sabes? Enrollou, sí. Aí está, entón mellorou moito a cousa. Además que isto é algo de dieta, de verdad. De dieta, sí. Bueno, que o ve. cas noces de manteiga que lle meteu, o da dieta... Bueno, cada un fai a dieta como máis lle presta. Correcto. O mítico de a manteiga engorda, non engordas ti. Exacto. Claro, sí. É así. Ainda lle vai botar máis. Ai, Que ainda lle vai botar máis queixo. Por iso che gusta a ti, verdad? Claro. Ves? Pois imos coa pregunta de concurso de Lucía, a ver se a xente da casa está atenta ao programa de hoxe. Que dous queixos utiliza Lucía Vázquez na súa receita? Rulo de cabra e parmillano. Moi ben, Mira. Era ou non era? Non era esa chamada. Bueno, non pasa nada. Recordade, 664-48-349, chamade ao Voltas co Prato. Vente por aquí, rapidamente. Vamos ver o de Xulio Mato. Pois mira, A ver. estou xa tamén empratando. Hola. É negro, Maravilla, sí, quedou moi oscuro, Moi É que lle botou oscuro. 4 bolsas de tinta. Claro, botamos ya ahora. Con 4 bolsas de Un poquinho tinta, de queixo é tamén, normal que xa que lle lle botei quedara así. tamén. Se fora leite era blanco. Correcto. É unha poquinha Bueno, imos ir requenta. para lá porque vai chegar o momento de probar, vale, Esther? Vamos alá. Vale. Veña, vamos a dar un aplauso a Esther mentre acompañamos e aproveitamos tamén para aplaudir aos cociñeros da Voltas co Prato, que son uns dous artistas maravillosos e son uns cracks. Así que, Esther, cando queires, Probamos. podes probar os Por onde dous, empezo? polo que ti Cual? queires. Polo Vamos ao negro, que non Pois son veña, racistas. pois vamos probar primeiro o negro, despois o branco. Recordamos a pregunta de concurso para que a xente chame dous queixos que utiliza Lucía no seu risotto. Cales son? Parmillano e rulo de cabra. Aí está, chamado a Voltas co Prato porque damos 50 euriños e aí está entrando a chamada. Imos a Vigo. Lidia, que tal? Boa tarde. Hola, Lidia. Lidia. Marchou Lidia. Bueno, xa volverá a chamar. Un bico para ela e xa volverá a chamar. Imos saber quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe. Esther. Espera. O blanco. Yo ni pregunté. Lucía Vázquez. Marchamos, queden coa actualidade, Cora Galego. Vemos mañá con máis recetas, no Voltas co Prato. Chao. Corazón de arroz, dale, entrégame tu marrón. Corazón de arroz, lo que me cuelga para vos. Corazón de arroz, corazón de